Bueno, unha pregunta e unha felicitación de Ana Isabel Mariño a todos. Felicita a Mamen, en primeiro lugar, pola magnífica exposición. Quería preguntarche se cree que existe un sustrato ideolóxico de estos movimentos de la nueva extrema derecha, o si por el contrario no es más que una amalgama de intereses, económicos sobre todo, que utilizan las ideas como instrumento de asalto. Es llamativo en la película cuando Bannon dice: vamos a movilizarnos, pero tenemos que buscar una idea. Esta es la primera pregunta. Carmen. Sí, moitas grazas pola pregunta. Eu creo que Jorge, que, bueno, felicidades pola presentación, desde logo, que nos deses un marco moi amplio para encadrar a pregunta bueno, me sale Maribel, sinto, de Anabel. Creo que efectivamente hai un marco, bueno, o está agromando un marco conceptual, pero que hai unos intereses moi fortes, non? Hai un momento no documental en que Bannon está reunido, creo que co que fora presidente do banco, perdón, que ahora non me ven a palabra, do banco no cal traballara Bannon. En un momento curto, efectivamente, eles están reunidos e outro le di, mira, tienes que seguir pensando a ver como facemos todo isto, que é un momento que case pasa despercibido, pero realmente, claro, os intereses daqueles, bueno, de unas élites económicas son claros, e formular desde donde van a manter esos intereses, se van a enfrentar pues eso, a discursos más igualitarios, a problemas demográficos, a violencia que crea desigualdade, tanto recurrindo a valores moi tradicionalistas que aparecen recollidos todo o tempo no filme. Eu comentaba ao principio, a mí o que máis me chamou a atención é a mirada tan patriarcal que ten a película, é dicir, o seu desenvolvemento, a propia figura e todo o que o rodea, non? Todos os valores son valores moi, moi masculinos, de unha forma de entender o poder absolutamente masculina e masculinizante, non? Como débil o outro, bueno, entón, claro, aí hai unha tradición herdada, obviamente, unha ansia de manter o poder, porque de feito Bannon o di claramente, me dedico a esto porque me gusta, si non, non sabría como vivir. Realmente o que lle gusta é disfrutar da sensación de estar no poder, non tanto ter cartos, sino a sensación poderosa de ser, bueno, pues alguén que puso o que cree el que puso a determinada persona na Casa Blanca, que cree que move, que se codea con os que está movendo Twitter, bueno, todo o que podemos ver aí, o que podemos intuir, o que podemos ler coñecendo este personaxe. Entón, eu non me estaría moi capacitada realmente para decirte que é o que se move detrás, porque posiblemente son intereses moi variados. Igual que son intereses moi variados todos os líderes que aparecen en Europa cando él se vai reunindo con eles, e en cambio confluen en algo que chegar ao poder e esa chegada ao poder que sea, pues bueno, con unas claves absolutamente de, vamos a decir, non sei se tradicionalistas é a palabra, pero habría que fiar moi fino, efectivamente, para ver en cada estado o que está ocurrindo e como eles se están movendo. En concreto, o personaxe, sí que eu creo que se move simplemente dende a total e absoluta egolatría, non? É dicir, quero ter presencia mediática e poder. E o documental é simplemente, para mí, acrecentar un mito igual dos medios de comunicación. Eu tampouco creo que él pretenda ni tan siquiera ser un gran ideólogo, simplemente saber que ten o seu poder e además que ten un atractivo para as persoas. E gusta simplemente ese momento. Eu creo que hai moitos líderes na extrema dereita que tamén se podrían analizar, ¿no? Con bueno, e seguramente na esquerda, ¿no? Esa parte de liderazgo, igual podríamos deixar para outra clave máis psicológica. Non me quero enrollar, Anabel, pero me parece unha pregunta moi interesante, pero con moitas que habría que fiar moito sobre ela. Anabel, pasoche a palabra
porque querías felicitar a Jorge e preguntarlle algo máis. E o que pasa é que vexo que hai máis preguntas. Gracias a Mamen pola resposta. Eu o que quería de alguna maneira resaltar era o feito que creo que a dereita en xeral, pero sobre todo a extrema dereita no sentido de que é máis política que a dereita, que é máis de andar por casa, máis de xestión doméstica, non? Con menos, pero a extrema dereita que sí que pretende ter un discurso político mobilizador, penso que de fondo o que hai na extrema dereita é unha carencia absoluta de ideas. E o momento ese na película en que Bannon, cando xa está empezando a mobilizar, non recordo en que ámbito, e di, bueno, o importante agora é que busquemos unha idea, é dicir, temos que buscar algo que os movilice, non? E, bueno, xa que estou no uso da palabra, por non volver a entrar despois, o que lle preguntaba a Jorge era un pouco en relación con, bueno, tamén felicitarte, Jorge, porque creo que tes feito unha exposición moi concreta e moi ilustradora de algunha cousa, non? Pero en relación ca crisis da hexemonía que plantexas, que entendo como unha crisis de valores, de liderazgo, pero sobre todo liderazgo en torno a unha idea, eu penso que hoxe en día é moi relevante tamén o medio, non? O sea, o medio de comunicación. Por unha parte, non sei se é que a esquerda non está sabendo aproveitar o medio, é dicir, non está sabendo facer chegar a súa mensaxe, si é que todavía podemos pensar que a esquerda ten unha alternativa teórica frente a todo este momento complicado que estamos vendo. En cambio, a veces penso que, polo contrario, hai unha tremenda insistencia no medio, é dicir, moito tweet, moita comunicación rápida, moito tal, incluso desde a esquerda, e que iso tamén trastoca, de alguna maneira, a posibilidade de facer chegar a mensaxe. O certo é que a mensaxe parece que non chega, non sei exactamente por qué, non? E era un pouco o que lle quería plantexar a Jorge. E logo temos outra pregunta aquí no chat que plantexa Paxi Calvo, pero xa ves ti, non, Reme? Sí, Pachi, non, pode, en todo caso pode contestar, si te parece, si quere ahora contestar Jorge, logo lle pasas a pregunta de Pachi, o mellor. Sí, no, sí. Vale, gracias, Anabel. Bueno, este é un problema moi serio, o uso dos medios, non? E que ademais é un problema que se corre unha tentación que emular, en certo modo, que parece un éxito, unha fórmula de éxito, que, pues, en primer lugar, recorrer a todas as redes sociais e tal, frente ao, pongamos, o que era a letra empresa, non? Bannon decía con claridade, impórtame pouco, durante a campaña electoral, impórtame moi pouco un artículo no New York Times, etcétera, importan moito máis que un mensaxe fágase viral, isto é moito máis importante, non? Entonces, a veces, esa fórmula de éxito encandila a certa esquerda, non? Que pouco a pouco vaise amoldando este aspecto. É moi curioso todo o que pasou coa socialdemocracia, cos partidos socialistas, laboristas e tal, fichando a persoaxes de marketing clarísimamente para dirixir as campañas electorales que cada vez máis pues usaban logos, toda a maquinaria comercial da publicidade e tal. Non sou ingenuo en canto a certa eficacia destes medios, pero penso que é un valor esencial da esquerda a relación entre o contido que defende e o medio, a forma de defenderlo. A forma, en realidad, aquí é absolutamente clave. Un podería dicir, pero isto sería moi largo de explicalo. Fondo e forma na esquerda non son separables. Non son separables en absoluto. Non podemos pensar que mediante as formas populistas podemos defender un contido de esquerda. Isto é un error enorme. Isto é un error enorme. Utilizando estos eslogans, pero con as nosas reivindicacións, utilizando todo ese sistema categorial binario, élite,
pobo, a idea de un pobo unificado, homogéneo, sin distincións de clase, todo isto penso que é un erro. A idea de movilización de afectos, isto está hoxe unha moda na teoría política. As emocións, os afectos importan en política cando non importaron en política os afectos. Pero se nós vivimos unha guerra civil onde os afectos estaban por todos os lados, es que a veces trasladamos esquemas que surgen noutras áreas, non? E non comprobamos o que é a nosa realidade. De feito, Chantal Mouffe, por exemplo, é unha teórica de todo isto e pensa que o erro da esquerda é non saber mobilizar os afectos. Se a esquerda cae en políticas identitarias, de identificación, de tal, en realidad non estará facendo política, estará facendo unha forma moi efectiva de política, se se quere, que se parece moitísimo á antipolítica, non? Que non leva para nada, non vehicula para nada os aspectos críticos da ciudadanía, entonces acabará no caudillismo, acabará o que detestou sempre, e que, sin embargo, parece que sempre acaba nese punto. Entonces, unha primeira idea fundamental, os medios e o contido van unidos. Non se pode imitar as formas da dereita sin pagar un peaxe. Non cabe igualarse nas formas e diferenciarse nos contidos. Cando te igualas nas formas, estás degradando os contidos. Eso é unha cuestión que quería subrayar. E, por lo tanto, sí, claro. Volveremos. Vale. Sí. Gracias, Jorge. Pachi, conéctate, por favor, para hacer ya directamente la película. La pregunta. Hoy, es que como estamos en el contexto en torno a algo que deriva de una película, Pachi. Cuando quieras, después me das la palabra, si puedes. Sí, Pachi, por favor, conecta el micro. Pachi. Bueno, en el intervalo entonces, Emilio. Sí, hola. Muchas gracias, Mamen y Jorge. Magníficas intervencións, tamén magníficas respostas. Ao fío que estabas comentando, Jorge, a min a verdad que preocúpame, pareceme que a ti non tanto, pero bueno, que os medios de comunicación e de intercambio que existen actualmente no mundo son de ámbito absolutamente privado e desubicados, de difícil control. Cada vez cóstame pensar en vencer os atrancos que poden chegar a por na construción dun posible relato alternativo. Pero, bueno, creo que é algo contestastes ti, se agás que queras profundizar na cuestión. Outro aspecto, que foi polo que pedín a palabra, é algo que tamén me preocupa moito, que algo estás tocando, que son, digamos, os nacionalismos ou proteccionismos, populismos, que para min vai todo bastante xunto. Curiosamente, unha das políticas prácticas onde se desenvolveron en Estados Unidos, en todo onde a dereita e a dereita extrema está con máis poder, vai acompañada sempre de uns elementos proteccionistas enormes. Pero non son exclusivos da dereita. Hai moitos movimentos políticos que se sitúan ou din situarse na esquerda, donde tamén os elementos proteccionistas cobran moita forza. Propio Estados Unidos, Sanders, que era a alternativa pola esquerda, curiosamente no Partido Demócrata, tiña moitos elementos proteccionistas. Crosby, o equivalente no Partido Laborista en Gran Bretaña, Mélenchon, de Francia Insumisa, etcétera, etcétera. Teñen uns elementos absolutamente proteccionistas. Recurrindo a unha estrategia de análisis matemático da reducción ao absurdo, se todos os países, todas as nacións,
donde había que preguntarse onde está o límite da defensa dos intereses nacionais, si vai por aí, porque si, levando a reducción ao absurdo que todos os países potencian, estenden os elementos proteccionistas, e eso significaría un incremento absoluto da proliferación de aranceles, incremento de precios, sería unha toleira no mundo absolutamente necesitado do intercambio e da comunicación. E eu creo que eso é unha desgracia que ven da dereita, pero tamén está instalado na esquerda. Non sei que opinades. Gracias. Gracias, Emilio. Vamos a ver, Pachi, que no se puede conectar porque no tiene problemas con el micro, que tiene un equipo antiguo, y lo que él decía, dice, es curioso que Bannon poco tiene que ver, por ejemplo, con Guaidó, cuando se autonombró presidente de Venezuela. Lo que de alguna manera no parece que quiera poner subordinados, sino que va más lejos, el plan económico y menos político. Bueno, y en este sentido también otra cuestión similar podría ser el caso del ruso, de Navalny, pero hay con distintas fuerzas detrás. En el caso de unos son bancos y fondos buitres, y en el del ruso pues sería la oligarquía rusa y bueno, y la mafia. Adelante, le contestáis a Pachi, perdón. Mamen o Jorge. Perdón, no entendí muy bien la pregunta de Pachi. Es que no está muy especificado aquí. Lo que viene a decir es que hay otros emergentes que no estarían motivados por la misma cuestión que Bannon, de subordinar y de su... Yo lo siento. Pachi, si estás escuchando, por favor, redacta la pregunta más concreto, pero si no nos perdemos. Solamente antes bueno, xa que teño o micro aberto, comento dúas cousiñas a respecto dos medios de comunicación, no, que a reflexo que se facía sobre a esquerda. Tamén creo que, xa o dixo Jorge, lo del fondo e a forma, igual a esquerda tamén ten que pensar medios que ocurre con toda a rede, que pasa con internet, que pasa con, bueno, coa tecnoloxía, no? E a relación da esquerda, como chegar a xente, digamos, no? Como construir ese relato para chegar, que na ultradereita, ou naqueles que teñen o poder e as élites económicas poderíamos velo máis sinxelo, pero eu creo que os medios, sempre nos vayamos de imposibilidade de ter unos medios de comunicación absolutamente, no, vamos a decir, objetivos, entre aspas, pues esa subjetividade está posta en cuestión, pero non falamos de que son os medios públicos, ni que ocurre co Estado, ni se debemos pues, vincular aos medios públicos, ou se debe haber un control de internet, ou como pode utilizar a esquerda internet, porque para a xente moza, por exemplo, é o medio, non van a ler un periódico, evidentemente, ni van a ver unha noticia, non sei, na TVG ou na Antena 3, se van a informar ou van a deixar que lle chovan as cousas, pois non sei, a través de los youtubers ou de outras plataformas. Entón, aí, nos youtubers, por exemplo, hai xente moza que está facendo, pois que está construindo discurso, algúns alternativos e outros discursos, vamos a decir, pois moi en sentido da ultradereita. Entón, tamén nos, cando falamos de medios, igual estamos demasiado pensando en medios para a esquerda, en medios moi clásicos, que posiblemente teñan data de caducidade ou que eran reducidos para unhas élites. Non sei se... Rematache, Carmen, disculpa. Sí, rematei. Sí, grazas. Jorge, o mellor lle podías matizar a Pachi algo en canto á diferencia entre as motivacións políticas de uns e económicas dos outros emerxentes que intentan derribar gobernos. Sí, sí. Sempre que entenda ben a pregunta,
non hai por que tomar a Bannon como referente fundamental. Hai un problema en todo isto que antes señalaba, que as posicións nacionalistas integranse moi mal nunha internacional que se someta a algún tipo de dirixente. Fixar un dato simplemente. Vox non se integra no Parlamento Europeo co grupo de Marine Le Pen, por exemplo. Hai unha división claramente. Hai moitas confrontacións moi problemáticas entre uns e outros. O fenómeno da dereita radical, extrema dereita, ultradereita, é un fenómeno moi plural, moi plural. Non é o mismo o partido, me parece que se chama, traducido, os verdadeiros fineses, ¿no? De Finlandia. Non é o mismo os ultras holandeses, franceses, que os italianos, que é un certo fascismo, que vos, con certos métodos franquistas e tal. Son moi grandes as diferencias. Na medida en que toman posicións claramente nacionalistas contra a globalización, contra organismos de gobernanza transnacional, etcétera, son claramente escépticos e todo esto, entonces necesariamente se confrontan estas técnicas. Digamos, xa se isto incluye factores culturais ou religiosos distintos, non? Que sería un Erdogan e Vox, non? Confrontadas, cando Vox considera que a nosa historia se funda no vencemento do islamismo na Hispania. Entonces, hai que atender claramente estos factores básicos, materiais, estas condiciones para entender as distintas posicións, incluso moi distintas capas electorais de apoio, incluso por edades, varía moitísimo en un país e en outros. Esos factores son moi importantes, están moi estudiados, pero ahora sería prolijo entrar neles, ver, por exemplo, cal é o corpo electoral de Vox e comparar ese corpo electoral con o corpo electoral de agrupamento nacional en Francia o de los verdaderos fineses. Gracias. Paula, que tedes pedida a palabra. Sí, Adiante. boas tardes, gracias. Tiña unha pregunta para Carmen Adán, o que, aínda que xa en parte respondiches antes, ¿no? Porque era un pouco o discurso do movimento, é verdade que é un discurso moi atractivo, ¿no? Porque se está sempre en movimento, vendo hacia adiante, non tes tempo de parar e reflectir sobre nada, ¿no? Entón, unha idea, cando empeza pois a tener as súas, a verse as contradicións, enseguida ven outra, entón xa non é necesario confrontala, non? Entón, como se pode, en un mundo de frases cortas, onde as cousas van ou por tweets, ou por mensaxes moi cortos en xeral, como se pode frenar eso ou xerar certa reflexión sobre as cousas que se están a facer? Menuda pregunta máis difícil, gracias por ela, non? A mí que me chamou moito a atención que a propia directora do filme captara tamén a idea de movimento que el quere transmitir, non? O sea, somos algo constantemente en movimento, que simplemente, bueno, que casa moi ben coa tecnoloxía, que nos dá a sensación de que as cousas van rápido, pero ao mesmo tempo
vemos a familia que él vai a visitar, es unha familia super tradicional, coas miles de fotos ali, con cosas que non deben cambiar, os discursos creo que son de Lincoln, es decir, con cosas que non parece que non se moven, y en cambio toda a idea de estar moviéndose, de estar camiñando, de estar construindo. Yo creo que é un recurso tirado da forma de vida que temos actual, bueno, un pouco parada, frenada pola pandemia, non? Pero incluso cando agora na pandemia todo é volver á nova normalidade, todo é a idea, no, de que temos que volver a un momento no que nos movíamos, no que nos viaxábamos, no que estábamos constantemente en tránsitos. E el creo que capta ese espírito, por lo menos, de finales do século XX e de principios do XXI, de que todo é movimento, de que o ocio é desplazarse a tal sitio, o ocio é viaxar. Entonces, outro día Feijóo casi nese momento decía, por fin que podemos salir do noso concello, non sei canta xente sale antes da pandemia necesitaba sair do seu concello constantemente, que non fora para traballar, e que parece, podemos salir de Ourense para ir a Lugo, non sei canta xente de Ourense a Lugo se desplazaba, en cambio ahora eso se fai como algo, ¿no? E creo que unha idea que vai calando en que o ocio de desplazarse, o turismo simplemente era moverse dun sitio a outro por moita xente que ni tan siquiera interesaba o que iba a ver, pero era barato, te ibas aquí, facías unha selfie, e no documental está totalmente reflectido. A mí me pareceu que era logradísimo, que a cineasta todo o tempo te moves con el, e el, ainda que está estático nos seus sitios, e ainda que en sí mismo físicamente es unha persona que non te da exactamente la idea de movimento ni moi saludable, eso o contrapón consigue ter a idea de que está cambiando cara a algo. Yo creo que está moi estudiado e que simplemente, como decía Jorge, unha técnica de marketing que él domina e que vende ese mundo e que sabe perfectamente que a idea de que está agromando algo novo, ainda que sea a cousa máis antigua, eso engancha a moita xente que quere un novo resurdir, unha esperanza, supoño que en unha parte psicolóxica do ser humano tamén agromaron as religións, non? E aquí hai un momento, no, de cando fala sobre a iglesia evangelista, claro, en cambio fala ben de Bolsonaro, estamos falando de religións que intentan ser hegemónicas e que tamén están tendo, que son de feito un discurso moi parecido a outra dereita. Entón, a mí a idea esa, digo, bueno, claramente é certo que a esquerda non pode facer marketing da mesma forma, pero sí que necesita espacios emocionais para construir alternativas globales a todo, a un mundo cada vez máis atravesado por desigualdades. Grazas. Vale. O número que termina en 629 é Emilio. A quen corresponde? Porque dice que quere... Emilio, intervén, por favor. Non son eu. Sí. A persona, a ver, que 873-914 404-629. Pode intervir. Sí, es Emilio. Es Emilio, claro que sí. Es Emilio, como se ha dado de alta no nos tomes no el es su pelo, número de Emilio. teléfono, pero es el nick que ha puesto, no pasa nada. Entonces, teño outra pregunta. Non teño ninguna necesidade de volver a intervir. Pensei que alguén iba a comentar algo do que eu dixera, pero bueno, nada máis. Hai máis preguntas, sí. Vamos a ver, Paula, e despois Rafa. Paula, que querías? Da igual, pasa Rafa si quieres, porque Paula. nos vamos a... Que fale Rafa, porque despois... Rafa. Hola, adiante, Rafa. Sí. Siento no tener la cámara, es un ordenador antiguo. Nada, que a mí me parece muy interesante el personaje este, pero en cualquier caso un individuo que no me llama mucho la atención. Claro que sabe de retórica, oratoria, bastante propaganda, o sea, un propagandista muy bueno, pero lo importante es quién está detrás. ¿Cómo tiene tanto dinero ese hombre? ¿Qué
¿qué información importante le da? Que a su vez le dan a todos estos enemigos de la democracia de Europa, como son Farage, Salvini, Orbán, los de ultraderecha de Suecia, de Bélgica. Es terrible, ¿no? Este personaje es un director, es un gerente, tiene mucho poder, pero realmente él no tiene poder, se lo dan. ¿Quién está detrás? ¿Quién se lo da y para qué? ¿Y qué pretende en Europa? Que yo lo veo claro, ¿no? Que la Unión, a Estados Unidos no le interesa una Unión Europea sólida, unida, que le pueda hacer sombra a Estados Unidos. La quiere descomponer. Por lo demás, bueno, si es neoliberal, claro que sí, aunque sea neocon, ¿qué más da? Pero es muy importante lo que vino a hacer este hombre aquí a la Unión Europea y no se le dice nada. Es vergonzoso. Por mucho menos a Dominique Strauss-Kahn, por un comentario simple que hizo, se la buscaron en Estados Unidos. Lo sabéis, ¿no? Sí. Pues, y aquí se pasea alegremente. Debería declararle persona non grata en toda Europa. Yo creo que nos hace daño y a nuestra democracia. Yo creo que ese es el fondo más inquietante de este personaje. ¿Qué opináis vosotros, Jorge? No sé. Sí, corto. ¿Me escucháis? Jorge. Jorge. Sí. Sí, te ha pedido. Sí. Bueno, esto a mí me parece evidente. Ahora ben, non penso que debamos tomar a Bannon como, digamos, o vehiculador dos intereses dos Estados Unidos. Aí hai posicións non ben definidas, aunque sí está claro que a posición en contra de que a Unión Europea chegue a plasmarse nunha entidade política de estructura federal, etcétera, é unha posición que beneficia, digamos, que defende certa dereita americana, ¿no? É que, sin embargo, é unha posición que con Bannon e sin Bannon defenden claramente a maior parte da extrema dereita europea. Toda a extrema dereita europea aproba o Brexit, defende posturas euroescépticas, o decía antes. Entonces, neste aspecto hai unha converxencia, digamos que son utilizados ao servizo dos intereses americanos. Hai unha certa converxencia en cuanto a posición. Hai unha certa actitude anti-globalización. Estamos nun momento de claramente crisis de proceso globalizador e nese momento cobran forza, muchísima forza, estes partidos. Ese era un dos moitos factores que eu mencionaba de pasada que poden que delimiten as condiciones de posibilidade destes fenómenos. Entón, hai moita xente que vai ver en a constitución deses supraorganismos problemas de autonomía, de control democrático, de soberanía e tal, a ese malestar, esa inquedanza vai responder a extrema dereita con posicións deste tipo. Pero, bueno, eu non quería pasar por alto que pasou por problemas de coordinación o que dixo Emilio antes, ¿no? Que se referiu moi centralmente a este problema del nacionalismo, porque es que está en relación con esto, del nacionalismo proteccionista. Hai un elemento moi importante, que os programas económicos non son, digamos, que o punto forte ni se interesa demasiado
de todas estas orientacións. Son orientacións claramente ideológicas no sentido de fomentar moito a antipolítica, explotar moitísimos estes sentimentos antipolíticos en xeral. Hai que fixarse que xeralmente estes homes parecen vir de fora, eles non son parte do establishment, non son parte dos organizacións tradicionais, non estiveron aí nos gobernos anteriores, todo isto é moi importante. Entón, a posición en cuanto ao programa económico pasa a un segundo plano. Interesa moitísimo antes do punto de vista ideolóxico outros aspectos. Entón, se uno analiza eso, vemos que hai unha contradicción evidente entre posicións neoliberais e posicións de proteccionismo nacionalista. Por un lado, se na obriga de responder a certos sectores que necesitan unha forte intervención estatal. Pero, por outro lado, e isto é un elemento novo na extrema dereita, por outro lado, claramente son partidarios do libre mercado, do individualismo, en contra do chamado intrusismo do Estado que só xenera parásitos, xa sabemos toda esta cantinela, etc. Mentras o mercado si é eficiente, outro xenera vagos e tal. Entón, atópase cun programa claramente incongruente. Pero isto non lles preocupa demasiado. Vai variar según os sectores sociais que queren satisfacer nun momento ou outro momento. De aí toda unha posición inconsistente frente á globalización. Inconsistente porque é un programa que defendes políticas neoliberais e económicas, sin embargo, por outro lado, non podes soster con coherencia, claramente, políticas proteccionistas. Entón, nesa incoherencia vanse mover constantemente. Incoherencia que logo pode ser imitada por outros, pero, bueno, a incoherencia ten moitos atractivos. Si me permites, deste fío, que era un pouco a miña preocupación, es que preocupación grande desde hai moito tempo ao respecto do comportamento da esquerda a nivel global. É dicir, está habendo respostas sempre en ámbitos moi reducidos. E por iso antes citei a Sanders, a Crosby, que incluso estuvo xogando co Brexit tamén, precisamente porque quería desenvolver políticas proteccionistas, esquecéndose de que as verdadeiras alternativas están en proxectos transnacionais, porque os problemas son globais, son transnacionais. E a esquerda, ese internacionalismo, esqueceu. De feito, non está artellada en ningún ámbito. Nin siquiera a Internacional Socialista existe hoxe en día na práctica, e, por suposto, non existen outras transnacionais de esquerdas, como xeito de estructura política para artellar alternativas a problemas globais transnacionais que existen. Problemas de control de precios, problemas de proteccionismo, problemas de arancel, problemas de dereitos humanos, de inmigración, dos refugiados. Non hai unha proposta global da esquerda, nin se vai por aí. E a moita esquerda, con certo éxito, por certo, se refuxia tamén en proteccionismos. E eu creo que é unha gran eiva enorme xunto cos medios de comunicación para trasladar e comunicarse nestas ideas. Por iso unen antes o control dos medios de comunicación en máis privadas e, por outra banda, unha dinámica de proteccionista tamén na esquerda. A min preocúpame e creo que nos sitúa en unha posición de pseudo-resistencia, pero para nada se está artellando ninguna alternativa global. Nada máis. Sí, Emilio, a ese respecto, un pouco... que eu creo que igual o que estás falando de organizacións que se chaman de esquerda e que non digo que non o sexan, simplemente que igual o que non están cambiando é o modelo económico, son de esquerda en cuestións máis sociais,
pero non é un modelo alternativo de esquerda ao capitalismo global que vivimos. Bueno, Francia insumiesa, incluso Unidas Podemos, que eu formo parte, tamén incluso, Crosby, Sanders, casi toda a esquerda en Italia, en Grecia mesmo, todas se levan un componente, o bloque mesmo, é dicir, un elementos proteccionistas moi fortes. E eu creo que eso dificulta enormemente a hora de pensar, cando surdiu no 2010 os problemas en Europa, que empezou a haber unha mínima unión entre a esquerda de Grecia, Italia, Portugal, España, algo Francia, pouco durou, porque cada un se refuxiou no seu estado, no seu país, no seu curruncho, deixaron incluso de viaxar de un lado para outro para comunicarse, transmitir e artellar unha alternativa, cando menos transnacional do sur de Europa. Ni siquiera chegaron a eso. Pero bueno... Emilio, creo que hai como dous niveis. Hai por un lado, o nivel das forzas políticas que efectivamente, bueno, podemos decir, reclamar que lo local tenga posibilidade de subsistir económicamente, porque si non, bueno, pues quedaría claramente arrasado, e la posibilidad de pensar desde a esquerda elementos alternativos a cómo se está desenvolvendo a economía. De una cosa que tú teñas que actuar, pues porque efectivamente tanto Bloque, Comunidades Podemos, como están en gobernos que teñen que actuar e digamos, intentar manter esas cuestións sociais mantendo unha determinada base económica, vamos a decirlo así. E outra cousa é que a esquerda teña propostas económicas alternativas ao capitalismo financiero, que é un pouco o marco global de pensamento que neste momento, dende a miña óptica, pues está falta. Non sei se entendes a diferencia de nivel que eu quero decir. Non quero enrollarme, perfecto. Bueno, é que un tema, é que, claro, que é importante, porque moi importante a hora de establecer unha alternativa política, o comprendo, pero moi difícil cando chegas ao goberno do Estado ou dunha comunidade autónoma e o planteamento é como mantés unha certa base económica en esa sociedade dentro dun capitalismo global que busca, bueno, pues determinadas zonas que acaben sendo periféricas, mande obra máis barata. Por exemplo, algo que está ocurrindo neste momento, como hai menos importacións de China, hai moitísimo máis traballo de soldadores en determinados polígonos industriales de Galicia. Claro, a reflexión é esas pezas para automóviles, por exemplo, para os barcos de Navantia, pois moitas desas pezas se van a facer en polígonos industriales de Carballo e antes se importaban directamente de China. E agora hai problemas cos tempos de recepción, non tanto o sea, non porque estén prohibidas, sino porque efectivamente os tempos son máis dilatados. Claro, iso leva a unha reflexión importante, es decir, por que estábamos en unha economía que non permitía un desenvolvemento industrial en determinadas zonas. Pero claro, a pregunta de fondo é para que ese desenvolvemento, que relaciones sociales o que relaciones materiales cambiamos con eso. Bueno, creo que sí, que seguramente a esquerda ten moitas contradicións que temos que ir resolvendo e que ir pensando. Creo que nos falta igual un modelo económico alternativo al modelo de sálvese quen poda, que é o que practica a ultradereita. Moitas gracias. Carmen. Adiante, Jorge. Antes enfocaba esta cuestión de Emilio que me parece clave. Creo que un dos problemas estruturais que hoxe temos é este. Cada vez máis os problemas esenciais son problemas que rebasan o ámbito do Estado Nacional, algo quise decir na intervención, e, sin embargo, non temos estructuras políticas que nos permitan
regular, que nos permitan intervir con cierto control democrático sobre esos problemas. Hay un interés muy serio de que cuando se necesite algún tipo de regulación, esa regulación non sexa política, esa regulación sea unha regulación de outros organismos, OMC, Banco Mundial, Fondo Monetario Internacional, etcétera, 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 que escapan ao control da cidadanía. Entonces, é absolutamente vital. Toda a nosa forma de pensar políticamente está enquilosada porque está arraigada nunhas estructuras que están rebasadas, que son as estructuras do Estado-Nación. Entonces, necesitamos pensar de outra maneira, porque o estamos vivindo agora na pandemia. Europa foi incapaz de ter unha política unitaria ante a pandemia. Só en algúns aspectos logrou certa unificación. Entonces, vemos que dentro do marco de problemas que nos movemos, e os máis graves, sin duda, van a ser todos en relación con biodiversidade, cambio climático, todo isto que antes era de uns locos, ecologistas e non sei que, mirando tanto os problemas van a ir por aí, vamos a ir de catástrofe en catástrofe. Isto é só un primer momento, esta pandemia que estamos vivindo, anunciada, ben coñecida polos científicos de que íbamos sufrila e tal, é unha mostra desa necesidade de gobernanza política, de estructuras políticas que de logo nos dá. Fixémonos só no énfase de Habermas con respecto a que Europa non foi capaz sequera de crear unha esfera pública, unha esfera de opinión pública. Ni sequera cando hai eleccións a Europa debátese os problemas de Europa, debátese os problemas de cada un, de cada sitio, non se debaten os problemas de Europa. Parece esencial, crucial esa. Mira, Gracias. Unha última cuestión, posto que non vexo por aí que máis preguntas e vamos xa nas 20:50. Vou a ler a mensaxe de Pachi Calvo, por si lle queredes decir alguna cousa máis, porque ao final non, eu estaba esperando a ver si el podía intervir directamente, pero non pudo. Dice, por exemplo, Bannon e Soros son totalmente antagonistas y eso que económicamente están muy cercanos. Sin embargo, Soros habla con políticos. Recordar que el primero que recibió a Sánchez recién nombrado presidente habló con Soros. Sin embargo, Bannon siente un gran desprecio por las capas políticas a las que quiere dominar y no va de nacionalismo, sino de dominio de una ideología neocapitalista. No sé si queréis decirle algo ya más a esto y si vamos pensando ya en cerrar. Sí. Contestamos. Adiante, adiante. Sí, vamos a ver. Eu penso que non se pode oponer nacionalismo á ideoloxía capitalista. Sí, en cuanto a unha forma determinada de capitalismo que se está a impor, nese aspecto, sí. A incongruencia entre neoliberalismo e nacionalismo proteccionista, pues, quedou sinalada nesto. Bannon, Trump, decláranse nacionalistas. El American First e todo esta, a idea que toda a extrema dereita o fai. Sin embargo, incongruentemente, cando promoven medidas, esas medidas suelen ser de corte neoliberal, baixadas de impostos e cousas deste tipo. Non son coherentes nese aspecto. Entonces, habría que entrar nesa concreción. Pero, insisto, desde o punto de vista ideolóxico, de arrastrar unha base electoral e tal, claramente eso é unha cuestión para eles que debe pasar a un plano absolutamente secundario, canalizar todo ese malestar
que sufre o desempregado, que sufre estos que experimentan a nova pobreza e tal, canalizar todo ese malestar en os alleos, nos inmigrantes, nas feminazis, nos representantes da cultura progre, etc. Entonces, esos son os que, de certo modo, te están facendo, non se sabe como, que ti sufras todo isto. Focalizarlo aí. Logo, a argumentación desto é imposible, non? Pero supón unha liberación de pulsións, ¿no? Supón claramente determinar un chivo expiatorio e eso xa genera unha certa satisfacción. Entonces, ese tipo de mecanismos, estos mecanismos fueron muy bien analizados por todos los frankfurtianos cuando trataban de comprender el fascismo non só como un fenómeno económico, que evidentemente eso nadie que quera falar de fascismo pode deixar de falar de capitalismo monopolista en particular, pero non é só un fenómeno económico. Habría que ver todo o mecanismo do resentimento, como se producen determinadas identificacións para que se xeneren determinadas liberacións de pulsións frente a ese chivo expiatorio. E iso non é unha cuestión de argumentación, iso é un mecanismo que sigue un sendero moi distinto. Bueno, Cristina se tuvo que marchar. Agradece a Carmen y Jorge vuestra presencia y vuestra exposición. Y bueno, si no hay más preguntas, cerramos ya por la hora que es. Y simplemente daros las gracias a los dos, bueno, porque ha sido un lujo. Gracias a vos. Pero sei que No, ter aquí un placer as dúas... compartir con vos e con todas e todos vos. Moitas gracias. Placer. E grazas tamén a todos os participantes que estivestes aí hasta a última hora. Moitas gracias. Boas noites. Boas noites. Gracias, boas noites. Un debate estupendo. Boas noites. Moi bo, sí, señor. Felicito.